Xan vai coller leña ao monte, Xan vai a compoñer os cestos, Xan vai a podar as viñas, Xan vai a apañar o esterco, e leva o folo ao muiño, e trae o estrume ao cortello, e vai á fonte por auga, e vai á misa cos nenos, e fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un Xan completo, desos que cada muller lle conviña un polo menos. Días, Paco. Bos días, Dios quere. Segulas para a feira. Sí, vou dar unha volta. É logo. Pensei que levarías a Celia. Non, que a muller onde ten que estar é na casa. Pero cando un busca un Xan, casi sempre atopa un Pedro. Non te vexo. Pero non sei. Pareceme que non fixache nada hoxe. Non. Onde vas, muller? Ai, ves, guapo. Sei que había boa feira, ou? E me coma. Había, pero ainda podía ser Se millor. parece que estou eu caendo tamén. Pero logo, que a gastar os cartos eu e que deixen un peso e levache todo. E falta me fixeron para ir á feira. Falta, eu, falta. Sí, Falta. que senón, con quen había de estar aló? É que debes ter algo por aló tamén. Ai, Anda, ai, te. vaina a dormir, anda, vaina a dormir. Sí, Vaina a dormir, o demo me coma, vaina a dormir. Xa vou, xa vou. Xa vou, ainda trae unha botella, demo me coma, se non trae unha botella ainda, É demo. logo. Vai dormir, vai dormir, vaina a dormir. Ainda, a ver se caes polas escaleiras abaixo, lástima. Mira, xa falaremos despois, que eu vouche facer o caldiño. Ai, levas boas verzas. Non hai queixa, non hai queixa. Despois probámoslo e con máis calma falamos as cousas que non van pasar por encima de nosotros. Os homes, parece que o demo non los non ton. Sonche cabros, os cartos aquí, non temos nin para darlle un pouco aceite aos cativos. Bueno, pois, iso vais acabar. Iso un cargo mío. Así me gusta. Dicides que o matrimonio é santo e bueno, serai. Mais non casou San Antonio, por máis que o mesmo demonio tentouno a facelo ensayo. E ir á hucha do trigo hai pouco, e de bajar maízo, e sin que sepa el, e non levar á feira. Pois eu teño unha rolada de conexos. E el non che sabe nin se a conexa pareu 6, nin se pareu 7, nin se pareu 10. E vou coller os que me pareza, metos nun cesto. A min deroncheme moita miudaxe, eu... Ai, si, pero é miudaxe, pero... Que vos parece se o metemos todos xuntos como se fora Unha cooperativa. unha sociedade? Unha sociedade. Pois tedes boa idea, que despois, entre todos, podemos comprar algo de valor e daí salir para arriba. Pero, vosotros sabedes que iso da igualdade que falaron, hai unha que veu de Cuba. Si, pero ti sabes que é iso. Eu non. Que dis que vamos ter os mesmos dereitos que os homes. Pero, daqui a... Ai, eu dereito como os homens non teño, hai moito camiño que andar. Pero bueno, hai que ir empezando. Ai, Hai que ir empezando. Aí vai. Que medren. Que medren. Vamos a facer unha cruz aí. que Dios lles poña o que lles faga falta. Está
habemos É que nos de deixa- poñernos é que nos deixa outros no- aquí o que falta.